e volveu no facer. San Vicente obrou o milagre de novo na Praza do Campo de Lugo e polos seus caños volveu botar viño para a delicia de todos os asistentes que esperaron con gusto a hora anunciada. A mí me gusta todo lo que es tradicional, me encanta. Y veo que esto es una cosa que yo creo que estaba de antes, ahora se habrá empezado a hacer otra vez. Y bueno, nos hemos topado aquí con esto que no esperábamos y lo vamos a ver. Expectación nos intres previos a Milagre, onde se concentrou xente chegada de todos os puntos da península e tamén do resto de Europa. Estamos no mes de xullo, con moitísima afluencia turística, estamos vendo que cada vez se está acercando máis xente ata aquí, ata a Plaza do Campo, para ver como se transforma a auga en viño. Todos os turistas que están pola cidade, pois a maioría deles acercaranse aquí á Plaza do Campo. Pero San Vicente elixe moi ben o caldo para botar polos seus caños. Este ano, as bodegas da Ribeira Sacra, Palacio de Diamondi, foron as elexidas polo santo para sorprender os asistentes. Vai con cousas ricas e, ademais, co bon que temos a convivencia, sobre todo, que a xente se xunta baixo determinadas circunstancias, esta é unha oportunidade moi boa. E cando falamos dun produto da terra, do sector primario, cando falamos do viño, do bo viño da Ribeira Sacra, do bon ambiente, sobre todo do patrimonio mellor que mellor, apoiar, xuntarnos en torno a unha mesa, pero tamén en torno ao viño e ás circunstancias que o provocan. Logo da preparación, o momento desexado. San Vicente non defraudou. Non sei como se pode hacer eso, é un milagro. Felicidade total. Asombradísima, maravillada, haciendo vídeo e sorprendidísima. Gratamente sorprendidos. É que non é habitual ser recibido cun bo vaso de viño cando un chega de visita a unha cidade. Moi rico, buenísimo. San Vicente hace un milagro. Buenísimo, é un milagro. Me parece moi ben. E, non sei, é unha idea moi boa e ojalá se repita máis veces. Está moi bueno, buenísimo. Sorpresa que produciu tamén nos propios veciños de Lugo. Me parece original, por lo menos, sí, bonito, sobre todo, pues verlo, es original, es original. En os chegados de máis aló. Está moi ben, cheguei agora mesmo, non sei, está vindo salindo de unha fuente, perfecto. E vou mirar a historia, non sei que pasa, pero primeiro vou beber un trago de vino e despois me entero. It's crazy. I've never seen that. We have milk in Holland. Pero nada sería posible sen axuda desinteresada dos voluntarios que puxeron o seu esforzo ao servizo de San Vicente. Uns colaboradores pertencentes á Asociación Lugo Monumental, organizadores do evento. Pois nada, estou enchufado con San Vicente porque como ele é de pedra, díxonos o que tiñamos que facer, como ele non pode servir. É de pedra, o pobre. Pero tamén houbo algunha que outra protesta velada que anotaremos para o vindeiro ano. Es moi divertido. E justo mi nombre es de vino, pero si fuera Aquarius, en vez de vino, lo podría beber e sería máis divertido. 500 litros de viño fixo botar San Vicente polos seus caños nesta edición. A música tradicional e tamén a actuación dun DJ acompañaron esta festa que pretende converterse nunha cita obrigada para o turismo lucense no mes de xullo. Pero esta edición, San Vicente traballou o dobre que noutras ocasións. O domingo, o santo volveu a obrar o milagre para recibir os participantes da etapa do Camiño de Santiago Gondar a Lugo, que se realizou con motivo da festa. Aproveitouse tamén o momento para facer o sorteo de regalos e realizar a súa entrega a aqueles que participaron na San Vicente Shopping Experience durante toda a fin de semana.